Moi boas noites. Volve de novo ao conflicto o mundo, neste caso agrario, o mundo do leite. Todos os sindicatos, todas as organizacións sindicais están xa planificando unha concentración de protesta en Madrid. Será o 21 deste mes de novembro. Estará con nós aquí Carmen Freire, a secretaria xeral do Sindicato Labreo Galego, que tamén se suma a esta movilización que vai a ter xa un punto de referencia en toda España, e é que o conflicto, repito, cada vez sigue aumentando. Saúdos, sexan benvidas e benvidos a información aquí a Estrada Televisión nun día marcado precisamente por ese conflicto do leite, pero tamén por unha fin de semana na que se producían diversas historias. Entre elas, ese certame de xoves intérpretes solistas, José Valcárcel, despois terá a oportunidade de ver algúns momentos, e, por suposto, achegámonos ao mundo do deporte e aos cogumelos. Agora lles contamos todas as historias, pero antes, en titulares, os principais argumentos que nos ocupan a partir de agora aquí en Estrada Televisión. Nunha comarca, por exemplo, non produtora de patacas como é a Limia, confirmábanos os produtores e produtoras ali cousas tan aberrantes xa como que, por exemplo, na pataca, neste momento, naquelas variedades que non son obxeto de denominación de orixe. Axudas directas e financeiras do ICAP, que poden ser proxectos de investimento empresarial, liñas de financiamento, proxectos de consultoría técnica, e o que é máis importante, as novas liñas de financiación, como son o plan Resolve e máis o plan Rebor. O segundo premio no decaeu de la hoja de a mesma línea, e como apuntamento final decir que a xente que non veu, que preguntou, que viñeron, e se non, para o ano que se acerquen por aquí para disfrutar desta maravilla, verdad? E xa sabedes, o Coto Manguelo estamos abertos a todo tipo de suxerencias e preguntado que queirades sobre setas. Vide pa aquí que vamos polo bo camiño. Quedades na compaña desta exposición. Finalmente salvouse con esa falta e, de novo, opción a balón parado para o Club Deportivo Estradense. O propio Damián, Rico, Julián están ao lado do coiro. Imos ver se optan por un envío. Unha alimentación axeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por palet. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. A mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. En varias ocasións falamos aquí precisamente do problema, da problemática do sector leiteiro e dos esforzos que se están facendo para tentar de reconducir a situación. Básicamente un sindicato, o Sindicato Labreo Galego, que sigue teimando en tentar de buscar unha saída que cada vez parece acurtarse a lo menos no tempo, pero tamén parece encresparse no que son os ánimos dos propios productores. Nese senso, están anunciadas xa movilizacións, hoxe mesmo fixábase un pouco o calendario, para que se concentrará en Madrid a finais de mes. Sobre o 20-21 será a concentración en Madrid para volver a insistir na situación e, sobre todo,
para tentar de buscarlle unha solución a un problema que se agrava día a día, o problema do sector leiteiro e o problema de custes, pero tamén de supervivencia das explotacións. Está con nos nos estudios de Estrada Televisión e agradecemoslle profundamente a súa presencia a responsable do Sindicato Labrego Galego, a secretaria xeral Carmen Freire. Moi boas noites, Carmen. Hola. Moitísimas gracias por chegarte ata aquí con un día de máis frío, con choiva complicado. En todo caso, bueno, neste momento a situación é un pouco a que é un vídeo de poñer encima da mesa, non? Bueno, a situación en estes momentos, nestas alturas, non, de o ano 2009 que, bueno, a que ti describías, non, para o sector leiteiro, non, e iso sábeno moi ben os produtores e produtoras, non, de leite, bueno, pois que levan padecendo unha situación de prezos completamente insostibles no que vai de ano, unha situación na que a día de hoxe, non, con toda esa parafernalia, con toda, bueno, pois iso que nos dixeron, non, de un acordo maravilloso que no mes de xullo, non, se asinou para sacarnos da movilización, para sacarnos da rúa, non, pero que para as explotacións, como desgraciadamente nos sospeitábamos, non significou, nin está significando que cobren, nin como mínimo eses 31 céntimos tan cacarexados, non, e moito menos os 34 céntimos nos que avaliou o propio Ministerio durante o ano pasado, non, que eran os costes de produción medios da produción dun litro de leite. Bueno, pois esa situación a día de hoxe, aínda tendo repuntado un pouquichiño, non, o precio do leite, pero claro, estábamos falando de precios, bueno, pois que nos últimos tempos andaban, pois eso, 16, 18, 20, 21 céntimos ou 23, bueno, pois dependendo de que industrias, non, ou de que cooperativas. Bueno, a día de hoxe, as últimas informacións que temos con datos concretos de explotacións é que andan alrededor de os 24, 25 céntimos de media o litro de leite, xa digo, sin esquecer, bueno, que por suposto non se chega a eses 34 de coste de produción recoñecido oficialmente, nin tampouco a eses 31 cacarexados para iso, non? Para, nos dicimos xa claramente, sin temor a equivocarnos, e insisto tamén sempre, desgraciadamente, a eses 31 céntimos que tampouco se chega, nin se vai chegar polo que se ve, non, en este último trimestre do ano, que, bueno, que serviu para iso, non? Para decirnos que non nos preocupáramos, que xa iba a haber solucións, que xa iba a haber toda esa serie de contratos que nos iban a poñer en ese precio, non? Pero tamén quería comentar aquí que esta movilización que estamos todos estes días, non, convocando, e que ademais quero recordar que a nivel do Estado é unha movilización que se convoca de maneira conxunta, non, entre todas as organizacións que no Estado teñen representación, e aquí na Galiza tamén, nese sentido, o Sindicato Labrego Galego non temos representación no Estado, pero tamén pensábamos que era fundamental, non, bueno, pois facer tamén esta convocatoria, sumarnos tamén a esta convocatoria, evidentemente no territorio galego, que é onde nós traballamos coa xente, para denunciar a situación non só do leite, sino de todos os outros sectores productivos que están en unha situación de crise da que seguramente, se non se poñen solucións, non sairemos. En unha situación na que, por exemplo, por poñer algún dato, non, en riba da mesa, as explotacións de carne de vacún denunciábamos estes días mismos en que, con recibos na man, están cobrando a día de hoxe o mesmo precio que estaban cobrando fai 12 anos polo kilo de carne. Ou as explotacións de horta, na mesma situación, están cobrando polas leitugas, polos tomates, polas xudías, o mismo que cobraban fai 15 anos. E xa, bueno, pois esta última semana, non, a semana pasada, nunha asamblea, non, nunha comarca, por exemplo, non, produtora de patacas como é a Limia, confirmábanos os produtores e produtoras ali cousas tan aberrantes xa como que, por exemplo, na pataca, neste momento, naquelas variedades que non son obxeto, non, de denominación de orixe, están cobrando 4 céntimos o kilo. Mentras que aos consumidores e consumidoras se lle está vendendo 1.500 veces. Fíxate o que non, o que eso significa, 1.500 veces por enriba, é dicir, están tendo un marxen, non, unha diferencia entre o que cobra o produtor e o que despois paga o consumidor ou consumidora de 1.500%, e a iso non lle está ninguén poñendo coto. Eso ocurre na pataca, que xa de maneira, bueno, pues, en estes días son completamente xa, bueno, pues, de xulgado, verdad? Bueno, e nos outros sectores, bueno, pues un pouco ves que esta é a situación así en global. Nós por iso sempre decimos que aquí está sucedendo en todos estes últimos anos, non? En este último ano concretamente, non? Unha reconversión tan brutal no agro galego,
e atrevo-me a dicir que seguramente en toda Europa, pero no agro galego está habendo unha reconversión tan brutal da que moi pouca xente, moi poucos desde logo políticos, ou eu diría que casi ningún, está poñendo precisamente nada que teña que ver con solucións políticas e, polo tanto, porque non o queren asumir, moito maior que da que pode estar sucedendo con ser moi grave a que sucede en outro tipo de empresas, en outro tipo de postos de traballo nos que se están perdendo a diario tamén miles de empregos, pero que no agro levanse perdendo nos últimos anos e en este mesmo ano, é dicir, tantos postos de traballo que eu non sei o que a cidadanía somos conscientes, e xa non só os labregos e labregas, sino a cidadanía somos conscientes do que isto está significando para o agro, por suposto, pero tamén do que isto está significando ou pode significar para a economía galega e desde logo o que pode significar para o noso país que dependa de maneira tan importante na medida en que se pechen miles de explotacións da alimentación que desde outras latitudes do mundo inteiro nos queiran meter aquí nas superficies comerciais a través das multinacionais, da distribución e das industrias. Por lo tanto, o que está en xogo son, por suposto, esta sangría de postos de traballo na agricultura e na gandeiría, e o que está en xogo tamén é moito máis alá que é incluso a alimentación dos nosos cidadáns. Ademais, con outra particularidade no caso de Galicia, Carmen, se me permites, e é que aquí temos unha longa tradición precisamente do agro. Temos todos veciños, veciñas que traballan no agro. Vivimos moi en contacto co agro e iso está empezando a perderse tamén. Sí, e o que tamén supón precisamente todo este tecido non só económico de postos de traballo na agricultura, sino tamén o que supón no tecido social, no tecido, incluso atrevo a decirme, que cultural, na medida en que se perde poboación no agro, perdese poboación no rural, perdese poboación, polo tanto, con pouco tamén está aí facendo outra serie de funcións. No que é o mantenimento xa só, inda que fora só, polo tema do mantenimento precisamente do medio, o mantenimento das aldeas, o mantenimento de que os montes cada ano non teñamos que todo o noso diñeiro dos nosos impostos destinar máis e máis e máis para que se apaguen lumes, cando o solo feito de que haxa actividade era xa no seu día, e podría ser a día de hoxe para o futuro o que mantivera precisamente o medio cuidado, o medio limpo e ademais con xeneración de toda esa actividade económica e con todo ese equilibrio social. Unha situación complicada, Carmen, unha situación complicada que para eso precisamente ides a Madrid. Previamente tendes unhas concentracións en Galicia e despois precisamente en Madrid estamos xa terminando o tempo que temos, pero coméntame un poquinho como vai ser, digamos, o libro de ruta, e primeiro como é aquí en Galicia, logo como vai ser en Madrid. Sí, moi brevemente. As mobilizacións están convocadas para os días 20 e 21 deste mes de novembro. O día 20 nós temos decidido que as mobilizacións serán de maneira comarcal aquí na Galiza, no caso concreto da provincia de Pontevedra decidimos centralizalas en Pontevedra mismo, na capital, facendo mercados precisamente de produtos labregos tamén para achegarnos á cidadanía e tamén para ter todo ese arroupamento que sabemos que a cidadanía tamén ten maioritariamente para o agro galego, para poder precisamente denunciarmos conxuntamente toda esta situación e reclamarmos solucións para a mesma. E logo, o día 21 xa nos desplazaremos, na noite esa xa do 20-21, nos desplazaremos xa para ir a Madrid a esa gran movilización que está convocada tamén por parte, como xa antes comentaba, de todas as organizacións do Estado para tamén estaremos ali conxuntamente reclamando solucións a esta situación. A pregunta é difícil de contestar, pero, podemos ser medianamente optimistas, é dicir, vos reclamar de solucións, tives personalmente algunha posibilidade de solución, polo menos, que é o que lle interesa a xente que nos está vendo, pois a medio plazo, xa non digo inmediata, pero a medio plazo. Sí, por suposto, hai solucións, se non houbera solucións non estábamos loitando, e as solucións veñen ni máis ni menos que pola vía política, pola vía de que os nosos representantes se poñan precisamente, e aí temos unha oportunidade de ouro na medida en que o primeiro semestre do ano 2010 ten a presidencia da Unión Europea o Estado español, por lo tanto temos unha oportunidade de ouro para poñer no centro do debate precisamente as cuestións agrícolas e gandeiras que nos afectan, e hai solucións na medida en que desde o Ministerio, en ese sentido tamén, desde aquí, desde a propia Xunta, fagamos ese corpo común para reclamar que haxa dúas cuestións básicas. Unha modificación da política agraria común que signifique que haxa unha regulación de mercados
E, por lo tanto, que o mercado non sea algo que o libre albedrío marquen solamente as multinacionais da distribución, sino que ten que haber unha regulación dese mercado para que non se den estas situacións de 1500% de beneficio que se leva o mismo tipo de empresas, as multinacionais da distribución. E, por lo tanto, aparellado eso, a regulación de mercados, ten que haber, por suposto, unha regulación tamén da produción, para que non suceda o que está sucedendo no leite, de que se produce, se incentiva que haxa cada vez máis produción para ter que venderlo cada vez a menos precio ás mesmas multinacionais ou tamén ás industrias. E, polo outro lado, que ten que haber unha regulación de marxes comerciais. É dicir, marxes comerciais, por un lado, para, pues que pode atallarse eso, se se quere, se se fai unha lei que a nivel de toda Europa poña eso, e iso é unha cuestión política. Facer ese tipo de propostas e de leis é unha cuestión política. E facer ese tipo de propostas tamén, regulando mercados e regulando producións, significa que podemos, por lo tanto, ter un precio mínimo que cubra costas de produción e traballo. Son as dúas demandas básicas que, con aposta política, se poden conseguir, que non é algo imposible, pero eso sí, hai que ter precisamente, pues eu digo sempre, esa aposta política por facelo. O contrario, pues o contrario é, efectivamente, seguir insistindo en que aquí desaparezan postos de traballo labregos e colaterais aos que son a actividade non agrícola e gandeira, e que pensen que aquí non pasa nada. Desde logo, nós non estamos dispostos, nunca estivemos con ningún tipo de goberno, ni non vamos a estar desde o Sindicato Labrego Galego a que aquí estén pasando estas cousas e a que non se sepa nada, e a seguir demandando esas solucións de acordo coa cidadanía. Pois o día 20 ou o día 21 será, evidentemente, o punto de referencia. Moitísimas gracias, de verdad, gracias a vos, a secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, unha movilización que obviamente ten que poñer en marcha máis cousas, entre elas é esa reflexión que ela pedía de unha maneira en voz alta no mundo en clave política, para tentar precisamente de buscar solucións e, sobre todo, de buscar unha vida digna. Buscamos agora nos tamén máis información a nivel económico, xa que dende a Asociación Comarcal de Empresarios dábase conta hoxe de unha charla do IGAPE, será aquí na Estrada, tratase neste caso de apoiar as empresas. Próximo xoves, día 12 de novembro, vai haber na Asociación Comarcal de Empresarios da Estrada ás 20 horas, ás 8 da tarde, unha conferencia onde se presentarán as novas líneas de axuda do IGAPE. Esta xornada está patrocinada pola Cámara de Comercio e Industria e Navegación de Vilagarcía de Arosa, en colaboración precisamente co IGAPE e con Caixa Nova. Na mesma presentaránse as novas axudas directas e financeiras do IGAPE, como poden ser proxectos de investimento empresarial, liñas de financiamento, proxectos de consultoría técnica e, o que é máis importante, as novas liñas de financiación, como son o plan Resolve e máis o plan Rebrote, chamase. Vamos a contar ca colaboración, ou presentarán a xornada por parte de Caixa Nova. Estará Víctor Vázquez Saavedra, que é director da zona de Tabeirós, terra de Deza Tabeirós, de Caixa Nova, de Félix Alfonsín, que é director de préstamos do convenio de Caixa Nova. E por parte do IGAPE vai a intervir Francisco López, que é técnico. A xornada está presentada por Gonzalo Figueiras Rei, que é o vicepresidente da Cámara de Comercio e ao mesmo tempo presidente da Asociación Comarcal de Empresarios. En principio está pensada para que asisten todos os empresarios e xerentes de empresas autónomos, porque entendemos que é moi interesante. En el aspecto cultural, salientar precisamente un certame que xa empeza a convertirse en un clásico, o certame de xoves intérpretes solistas José Valcárcel. Tiña lugar este sábado no Teatro Principal estradense, e precisamente as nosas cámaras achegábanse a talí para ser testemunhas da entrega dos premios, tamén un poquinho do propio festival. Diego Manuel González Mazo, Luis Martín Mazo, toda esta ayuda a gusto de este elenco de jóvenes conocidos, intérpretes, e imos ir entregando os diplomas conmemorativos en el ensayo que tamén é necesario temas, tamén é un diploma e el ensayo que nos presentamos. O terceiro premio otorgouno o jurado a Carlos Mejía García de la Luz, profesor, la
E onte domingo a festa dos cogumelos, ou ao menos o Coto Manguelo, a Asociación Coto Manguelo de Orazo organizaba unha degustación, mostra, en definitiva buscaba e busca expandir o que son os cogumelos entre os afeccionados e os non afeccionados. Nós tamén chegamos ata Orazo para coñecer de primeira man que se estaba facendo. Bueno, bons días, hoxe é domingo 8 de octubre, de noviembre, chegamos así ao remate das xornadas micolóxicas de Orazo. Como podedes ver, hoxe é o día do xantar que temos aquí. Os que non viñestes, mirade na tele, e se non viñerades, quedades invitados todos po ano que ven. Bueno, e por este lado, que é a parte máis lúdica e máis ilustrativa do que fixemos, e máis do que demos atopado polo monte, é esta exposición que vades a ver agora no momento. Bueno, teño comigo o meu compañeiro Luís Rendo, que tamén é do Coto Manguelo. Este ano, como sabedes, fixemos dous cursos de iniciación, un de perfeccionamiento, por decirlo de alguma maneira, e aquí o meu compañeiro Luís dou o curso de iniciación. Bueno, tócame preguntarche, querido Luís Rando, Pregunta, Luís Rando. cantas especies atopamos este ano no monte? Pois aproximadamente 200 diferentes. A pesar da climatoloxía non axudou moito, pois hai 200 especies diferentes. Foi un dos anos que máis atopamos, ademais. Aparte de ser un dos anos que máis atopamos, estaban un chisco degradadas pola humidade que había, non? Claro, efectivamente, pola humedade topamos en neve como outros anos que topabas 20 especies diferentes en boas condicións. Este ano topamos 4 ou 5, pero bueno, de todos os xeitos, como dixen antes, choveu moito e a pesar deso conseguimos unha exposición do máis vistosa. Cantos kilos estimas máis ou menos que demos atopado de setas comestibles? Pois aproximadamente, podemos calcular 60 kilos, aproximadamente. Que vamos a degustar dentro dun momentiño, se non hai novedade. Aparte deses 60 kilos das especies que damos conseguido comestibles, este ano tamén foi un ano prolífico para as setas venenosas, que sí? A Manita Faloides acompañounos en abundancia este ano. Esperemos que a xente que veo o cursillo insistimoslle moito e que teña tino e que aprender as nocións básicas para salir ao monte con as máximas garantías.
Eu creo que os alumnos foron ben preparados e mentalizados e que só hai que coller as especies que realmente coñecemos. Bueno, eu xa casi non che faría máis preguntas porque, entre outras cousas, nós temos que seguir traballando. Entonces, pois, nada, sencillamente decirvos que po ano vamos a seguir outra vez ca mesma línea. E como apuntamento final, decir que a xente que non veu, que pregunta o que viñeron, e se non, para o ano que se acerquen por aquí, para disfrutar desta maravilla, verdad? E xa sabedes, o Cotomanguelo estamos abertos a todo tipo de suxerencias e preguntado que queirades sobre setas. Vide pa aquí, que vamos polo bo camiño. Quedades na compaña desta exposición.
pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Tras o paso dunha fronte durante a noite de hoxe luns, mañá martes, aínda durante todo o día persistirá certa inestabilidade atmosférica. Deste xeito agárdase ceos presentando intervalos anubados con chuvias de carácter illado e ocasional. As temperaturas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado. Os ventos soprarán de compoñente oeste, moderados no litoral e frouxos no resto. A combinación gañadora do sorteo do gordo da primitiva de onte domingo é a formada polos números 3, 12, 20, 33 e 34. Número clave, reintegro o número 9. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología SoftTer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. E antes da despedida, lembramos titulares. Nunha comarca, por exemplo, non produtora de patacas como é a Limia, confirmábanos os produtores e produtoras ali cousas tan aberrantes xa como que, por exemplo, na pataca, en este momento, naquelas variedades que non son obxeto de denominación de orixe. Axudas directas e financeiras do ICAP, que poden ser proxectos de investimento empresarial, liñas de financiamento, proxectos de consultoría técnica e o que é máis importante, as novas liñas de financiación, como son o plan Resolve e máis o plan Revol. O segundo premio lo dejaré de la Alta Defensa Alonso, de Cantaría. Da mesma línea. E como apuntamento final, decir que a xente que non veu, que pregunta o que viñeron, e se non, para o ano que se acerquen por aquí, para disfrutar desta maravilla, verdad? E xa sabedes, o Cotomanguelo estamos abertos a todo tipo de suxerencias e preguntado que queirades sobre setas. Vide pa aquí que vamos polo bo camiño. Quedades na compaña desta exposición. Finalmente salvouse con esa falta e de novo opción a balón parado para o Club Deportivo Estradense. O propio Damián, Rico, Julián están ao lado do coiro. Imos ver se optan por un envío. Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmáns Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 € o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmáns Picaño queremos axudalo. E punto e final por hoxe o tempo de información aquí en Estrada Televisión. Disculpas pola voz un tanto tomada por aquelo dos catarros xa típicos desta época, e en todo caso queremos rematar como casi empezamos, e é precisamente a música. Neste caso chega dende ese certame de xoves intérpretes solistas José Valcárcel, con unha das pezas que se interpreta, ou ao menos parte de unha desas pezas. Poñemos hoxe punto e final.
Máis nada, saúdos, que descansen. Moi boas noites.
Música